E algúns vestidos sentanme ben. Pero con quen falas? Co parvo este. Pero como te comunicas así cun descoñecido? Temos que buscarlle un mozo a Pitusa urxentemente. Pero que pasou? Que está chateando cun preso dun cárcere americano. Quen vos dixo que eu ando buscando un mozo? Por favor. Dani Boy é un bo amigo que ten problemas e que se atopa moi só. Pepe da Maruca, Brais, Lema, Manolo Garda e Elixio. Que son poucos, por non decir ningún. Pois son todos os homes de Portozás. Que che parecería se che dixera que hai unha muller a que lle interesas? Non quere que saiba o seu nome, pero sí quere que vayas a unha festa pequena na que vai estar ela. Non teño costume de ir ás festas, Belinda. Ai, Manolo, isto vai ser unha festa estupenda. Hai que irearse de vez en cando. Non, deixa estar. Ai, mira, conto contigo, ok? Sí, pensastes por min. Pois a mí Manolo non me gusta nada e ademais ten pluma. Nós fixámolo porque nos preocupamos por ti. Pois non vos preocupedes, eu estou moi ben. Estou solteira, pero non son unha solteirona como a ti. Ti vas, falas con ela e se ves que a cousa non arranca, vaste para casa e xa está. Ai, que carallo. Tens que acompañarme, por favor. Tedes que botarme unha man. E quero que veñades conmigo a unha festa. Onde? Na casa de Pitusa e Isabela. Conta comigo, hai séculos que non vou a unha festa. Non, muller, é unha pequena festa así, sen ningún motivo especial. É unha velada. Sí? Sí. E a esa festa pode ir calquera? Hai moito tempo que non vou a festa. Apetéceme un montón. Ai, pois non organizo eu. Pero a ti invito cheo, Moitísimas gracias. Logo que máis vai ir a ese festorrón? Pois todo o mundo. Ramón, Manolo, Vanessa, Viriato... Ai, daquela imos. Animaste, ves con noso? Pois se vai todo o mundo, ben irei eu. Hola, Pitusa. Hola. Mira, senta, ponte cómodo. Queres tomar algo? Sí, un whisky. Pero ti non bebes normalmente. Non, pero hoxe sí. Un whisky, veña. E vos como soubestes? Díxonolo Lisardo. Ah, Lisardo. Que boa festa. Que tal? Hola. Como te puxeches? Buscas algo? Un pousavasos, que non sei onde deixar isto. Menos mal que hai alguén con un pouco de consideración. Gracias. É que son un maniático da limpeza. Pitusa é unha muller moi agradable. Non o vexo en ninguna parte. Seguro que escapou. De tanto abrir a porta sen cuidado. Axude, cheo, a buscalo. Pois gracias. Pois hai unha chea de tempo que non vexo a Lisardo e máis a Pitusa. Ai, muller, aquí en Portostás sabes como empezan as cousas, nunca como rematan. Xa. Mira que traballou Taracido na carta esa, ten letras. Sí, o que non sei é o que fai buscando a Concha en Luisiana. Non, muller, lé no cuño da carta, é Luisina, en Sevilla. Sí. Oi, Carlos, víchelo o meu jorro? Tero na cabeza. Non, este non, o meu jorriño branco. Ah, sí, la vei, non debe estar no cesto. Leváchelo. Sí. Mira que che teño dito que ese jorriño non me gusta que andes con el, que lle teño moito cariño. E nada, Xa, muller, precisamente, por iso. Vei, non? Agora está limpo. Ai, Carlos, pero que lle fixeches? Que lle fixeches o meu jorriño? Non te preocupes, muller, agora está mollado, pero iso despois estírase. Que? Que estira? Sí. O cariño que lle tiña eu. Ai, Rosa, xa sei, muller, precisamente por iso estaba todo cocho e metino en auga fervendo para que lle quitara ben a merda. Mira que ben quedou. Nunca fervendo. O que estaba era enteiro, e agora non lle vale nin a carmiña, pero que fixeches como un jorriño branco, Carlos? Enteiro está, non? Caso que agora se cadra tes que ir a un perruqueiro xíbaro que che fai unha permanente desas que reducen a cabeza, a ver se che entra o gorro. Se cadra despois ainda che vai grande. Que faz, muller? Ai, Pois está lo facendo. o meu jorriño.
sen azucre e curtiño de café. Gracias. Oi, Lisardo, este polo moito falou con María outro día na casa de Pitusa, Parece que as cousas melloran. Sodes uns exagerados, cruzamos 4 palabras como vos veciños e máis nada. Mais nada, xa. Pero se hai 2 semanas nin sequera che devolvió o saúdo. Algo parece que se avanzou. Resultalle moi difícil confiar en min e non lle faltan razóns. Pero se ti cambiaches moito. Agora miras ao fronte, camiñas cara adiante. Pois se cadra, é o momento de dar un paso atrás. Mira ti. Non te poñas tráxico, Que che pasa hoxe? Estás cabuxo ou que? Pois se cadra así, vale? A ti que? Que tal na festa de Pitusa? Por que desapareciches? Ui, estivoche todo o tempo falando con Sabela. Non. Xa vos dixen que as festas non me gustan. Como escapou o gato, saín con Pitusa a buscalo. Atopámoslo na azotea, estaba boa noite, quedamos falando. Que tal? Ben, moi ben. Ás veces un leva sorpresas. Pitusa é unha persoa moi... Sí, moi especial. É da túa estatura. Que bobiño és. Levas moi alegre toda a mañá. Toda a mañán. Ainda non son as 10:30. Pois daquela xa levas 2 horas co sorriso posto. E tes medo que me quede o xesto así, algo torto como o de Maritrini. No, muller, quería ver se falábamos da festa. Ai, sí, San Xoán. Ainda é pasado mañán, pero tes que... Non, da que tivemos o outro día. Ah, na casa. Quedou todo patas arriba, que temos que limpar, Pero a xente pasou non moi ben. Sí. Ainda que ti logo desapareciches con Lisardo. Ai, que contiñeira és. Non, son curiosa que non é o mesmo. Como é que marchaches con el? Pareces unha rapaza de 15 anos. Oh, pois non son eu a que dá paseos á luz da lúa, Quen sabe? Non foi o que ti pensas. A ti como sabes o que penso? Axudoume a cachear por Tristán, máis nada. Perdeus o gato. De tanto entrar e sair xente, debiu de quedar a porta aberta e escapou. Atopámonos na azotea. Estaba encantado. Lisardo. O gato. Así que na azotea. Claro, estaba unha noite tan bonita, coa luz da lúa e todo. É dalle. Mira, que tal tipo é Lisardo? Tamén estivo na cadea, como o amiguiño teu, o Dani Boy. Sí, pero Lisardo estivo só un día no calabozo. Eu seu fui defensa propia. E que fixestes tanto tempo ali arriba? Que? Se che conto. Conta. Estivemos xogando os dous á Mariola. A Mariola. Sí. Ai, pois que teima che entrou outro día no Porto tamén. É que por eso vino outro día e entrou unha jana. Ai, mira, estuvestes toda a noite atrás do peletre. Ai, toda a noite, que exagerada és. Por que che teño que contar eu a ti estas cousas? Porque son a túa amiga. Tamén és moi amiga de contos. Vai encargar as sardiñas, que este ano non quero quedar sin elas. Xa irei mañá. Que? Ai, está ben. Ou agora. Todo sexa porque non perdas ese sorriso. Mira, papi, onde vas con eso? Cha, lindiña, eu non vou con eso a ningún sitio que eso ven comigo, xa primeiramente. E vai pro lume que... Queres queimar o bar por San Xoán ou? Home, que mal levar todo, non. Rosa, que non fai bonito, entendes? Imos reciclar un pouco. Reciclar? Alá. Mira, unha cousa é reciclar, outra queimar, Non tes nin idea. Reciclar é converter unha cousa que non sirve, que non traballa, noutra cousa ben distinta, non é? E ti vas converter esa cadera en lume, non? En festa, ovella, que non tes nin idea, en festa. Moitos recordos do Tarasido, que está apenado por non estar aquí pa Cachela e que a verse máis grande que a de Cormella. Mira, como esta Cachela non sexa máis grande que a de Cormella este ano, fago como a Herodes, plantolle lumo ao Porto Sás todo e fa por rapaces todos tamén, ala. Ai, que bruto é, papi. Mira, así que chega San Xoán, está como un neno, calquera cousa é pa queimar. E Carlos non vai vir a axudarlle? Carlos, non me fales, Que pasou? Conta. Ti lembras o meu gorriño branco? Sí. Bueno, pois estaba feito co xersei do meu avó.
un que era da sorte, que sempre levaba ele a pescar porque dicía que traía o barco cho de peixe. Cando se xubilou, a miña avoa desfixo, e coa lá do xersei, fixo o meu gorriño branco. E que fixo Carlos co gorro? Puxo a 90 grados para lavar, e o gorriño foi o carallo. E quedou así. Así? Non, así, que non lleva el nin a Carmiña. Vaya. Buenos días, Lori. Hola. Oxe leva o pelo moi bonito. Pois levo o mesmo peiteado que onte. É que onte tamén tiña o pelo moi bonito. Ai, cóbrame, anda, que me perdes. Son 7,5 €. Están moi ricos, son os meus favoritos. Sí. Toma. Hola, Manolo. Loli, tedes revistas de calceta? Sí. Teño estas. Cal é mellor? As dúas están ben. Teñen moitos debuxos e fotografías. E nesta daqui están empezando con un cursiño de iniciación á calceta. Non, pero eu xa sei calcetar. Ti sabes calcetar? Sí. Que tiven un profesor que tiña un concepto moi amplio da materia de manualidades. Ademais de dar barro e marquetería e esas cousas, tamén dábamos calceta, macramé. É a verdade que é moi útil, Pois seguro que sabes máis que a min destas cousas. Don Tricotosa. Non, a verdade é que era un dos mellores, Pero xa hai moitos anos que non toco unhas agullas. Pois xa sabes, leva as dúas e a practicar. Non teño tempo, é moi urxente. Moi urxente? Sí, que quero facer unha cousa especial, pero con moita urxencia. Ai, pois, sabes quen sabe moito destas cousas? Pois non. Mira isto. Que bonito. Isto. Estás seguro de que queres facer isto? Si, é moi simpático, non? Sí, moi simpático, sí. Pois levo esta. Quen dicías que podía axudarme? Hola, María. Mira, quería ver se me podías botar unha man, porque quería... Hola. Hola, Carlos, que tal? Pasa. Teño todo o tempo do mundo, non teño nada que facer, ni nada. Senta aí. A ver, que querías? Perdón, muller, é que levo moita presa, Pois eu non teño ningunha. Estou aquí redactando un texto divertidísimo para a señorita alcaldesa. Quero mandar un mailing a todos os veciños para dar a demostrar o seria que é. Vale, se che ven mal, veño noutro momento e xa está. Non, xa che digo, as cartas non se mandan ata mañá. E teño tempo, a ver, dime. É que me dixo Loli que ti sabías moito de calceta, non? O meu é palillar. Está Loli... Ala, vai media mañá perdido. Perdón, María, sinto moito, Pero si, espera. Que eu sei calcetar a maneira suíza aquí diante, pero sen presas. Por que tes presa ti? É que lle estraguei o gorro branco ese de rosa, sabes? Ai, o que tiña de lan... Si, o alado xa sei do seu avó. Lavei nun agua fervendo e encolleume. Pero encollerse non ten remedio. Non, xa sei, pero o que quero é, con esta lá e máis con esta outra que marquei, quería facerlle... A ver, quero facer? Quería facerlle... Esto. Queres facer isto rosa? Si, é que é original, Si, a original si que é. Hola? Pitusa? Hola, Lisardo. Hola. É ti por aquí? Quería preguntarlle unha cousa, Pitusa. Ai, pois hai un momentiño. Se queres, podes deixar un recado. Pois... sí... viña a preguntarlle polo gato. Pois o gato está ben. Xa me dixo que lle axudaras a topalo. É que os gatos sempre foxen para arriba. Debía estar ben agochado, porque mira que tardastes en atopalo, non? Hola, Lisardo. Hola, Pitusa. Xa vexo que Isabela che está sometendo ao 3º grau. Ten cuidado, porque é moi boa facendo inquisas. Debería estar no SESIT. Lisardo viña a preguntar por Chipirón. Está ben, moitas gracias. Ben, marcho. Lisardo, non vas ir á fogueira?
Ah, sí. Sí. Sí, supoño que sí. En Escairón non perdía unha. Ah, daquela vémonos pasado mañá, non? Pois sí. Moi ben. Marcho. Ata loquiño. É moi gótico. Quer sacar ese sorriso da cara? Non. Que demo de muller esta. Marta Sardiña, que está os usos esperando? Moi ben, pois, ala, que teñades moita sorte. E coidadiño, Aboriño, petróleo. Non apañes toda, deixa quedar algún a ti, Tiraremos, meu home. Que faz? Que faz? Que faz? Repara lo que desfixen. Pero ti agora calcetas, tamén ti non faz nada como é debido. Hai que ir a apañar madeira, non hai outra. Xa, home, xa, que... Xa que? Lavei o gorro a rosa en auga fervendo e mira, xa ves. Hai que ferver os tallaríns. Como te teño que dicir, os tallaríns hai que fervelos, os gorros de lá, non. Porque quedan cativos, non volven ao sitio. Redúcelle a cabeza a ela, deixa de calcetar. Cala, home. A ver se yo fago calá deste e despois con toda esta. Cando chegue mañá da Sardiña, a ver se xa están feito. É claro, vai apañar leña María Santísima, vai ser, non? Eu sinto o petróleo. É que non sei canto tempo me vai levar isto. Ademais, ainda teño que ir por outras agullas que están non serven. Rosa Sardiña, ti as agullas e deste un lotazo de peixe. Sabes o que facía eu, meu home? Collía outro gorro de rosa, férvelo tamén, e faz un biquini como é debido, entendes unha cousa curiosa? Xa me si. Mira, hoxe a mañá ti só, Mañá axudo cheo, vale? Pero mañá, Sí. Non ten que facer. Non, tranquilo, que xa sabes que eu sou un cumpridor como que máis, Pois veña, vou tirando, meu home. Ala. Ai, petróleo, espera. Oi. Bótame unha man aquí, un momento. Oi. Para facer a novela. Senta aí. Vouche botar unha man ao pescozo, Senta aí, son 5 minutos, 5 que, home, 5 que? Bueno, xa topa, aquí está. Tapa. Dalle, veña. Agarra aí, ver. Non, pon así. Así, como o robot. máis xuntas. Que? Temos algo pendente para hoxe? Non, isto é unha cousa miña. Pois nada, tío teu, Vaya currículo. E ti nunca fuches á cadea por estas cousas? Nunca. Eu son moi... Era moi bon nestas cousas. E que estás, escribindo as túas memorias ou que? Quero que saibas todo sobre mí. Ti estás tolo. Xa vos lo dixen onte, ás veces para avanzar hai que dar un paso atrás. Mira, hai cousas túas que eu non quero nin debo saber, Isto non é para ti, Ramón. Pois para María igual ou peor. Estoulle pedindo demasiado, moita confianza. É o menos que podo facer. Se alguén lee isto, podes ter problemas. Se a ten ela, serei eu quen estea nas súas mans. María non é isto que necesita. Ela quere olvidalo todo, non mirar máis pro pasado. Non, María non é así. Ti non entendes nada. Por unha vez, faille caso a un cambello como a min. Onde vas? Xa está decidido, Ramón. Cal, cariños? Bos días. Bos días, mira, veño das feiras. Vou dormir un par de horiñas e despois xa baixo pa confraría, Vale. E que levas aí? Nada, unha sorpresa para compensarche polo de onte. Ai, pa min? A ver, déxame ver. A ver se colles. Ai, a margarina. Deixa aquí. A ver, é que... Veña, abre, a ver se te gusta. Esto... Ah, xa sei. Roupa. Veña, abre, muller. A ver, roupa, se non é roupa... Esto é lá. Uns guantes. Ai, Rosa, que me está todo dos nervios, muller. A ver... A ver se te gusta. Esto que é? Un gorro. Viches? Fíxate na barriga. Viches? É alá do teu gorro. É que como non atopaba un alá da mesma cor, pois ocorreuseme esta idea, non? Que a barriga do pingüín. A que é unha idea bárbara, Sí, bárbara de carallo. Estiven toda a noite calcetando, pero quedou chulo, a que sí? Chulo... Home, feo...
Non é. Feo non é. O que é así un pouco raro se cadra, non? Raro non. Non, raro non, Rosa. Simpático. É un gorro simpático. Non, a min os pingüíns sempre me pareceron moi simpáticos. Mira, pena que non nos haxe aquí na Costa da Morte. Mira, cando andan así. Veña, proba, a ver que tal che senta. Que probe o que? O gorro, muller, veña, estiven toda a noite traballando, para que? A ver. Ai, mira que ben, ves? As patiñas fanche de protección pros ollos, para que non che dé o sol. Oi, quedache moi ben, Adiante. Hola. Hola. ¿Tenéis un momento? Sí, claro. Só estaba revisando os papeles. Esto é para ti. E que é? Non é a noite de San Xoán un momento de renovación e de deshacerse das enerxías negativas. Pois adianteime un día. Isto é demasiado. Está asinado, así que agora tesme nas tuas más. Este Pepe da Maruca, que... É logo que fixo deste. Que vai facer, ó? Fixo dúas saídas, unha pola mañá e outra pola noite. E viña ata os topes, ben. Ata os topes é un dicir, Porque viña pasado en 20 kilos de sardiñas. En 20, merjacho. Se queres que vai a buscar, non hai nin 10 minutos que vin no Porto. Pa que? Se sempre di... Rosiña, mira, eu xa sabes que de números non entendo, e claro, pasouse. Os números non entende cando non lle convén. Xa, un día que a sardiña podía dar cartos, claro, é que así non hai xeito de conseguir vos presos. Si non se pode. A ganancia dun é a perda de todos. Eso sí. Como colla, Melgacho. Ai, como colla. Hola, Melgacho. Hola. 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 É o gorro que che fixen? E non tes un gorro novo? Non. Non, novo non é. Fixeno mesturando la nova con calá que sobraba do xersei do seu avó. Ben me lembro eu do xersei do seu avó. Non o pousaba nin que chovese, nin nevase, nin queimase o sol. El dicía que valía para todo. Estaban moi unidos. Pois agora Rosa vai facer o mesmo, verdade que sí? O mesmo que... O mesmo... Ai, moi ben, mira. O pobre do vello levanta a cabeza. Viches as patiñas, como lle protexen os ollos do sol? Si, home, si. Ademais, con esa cousa na cabeza non hai medo de que a perda. Non. Que? Imos tomar un café, así poden ver todos o teu gorro, sí? O que? Ai, teño moitísimo traballo, Carlos. Teño moitísimo traballo. Non. Veña, muller, son 5 minutos. Que non vou. Vai ti, que eu non vou. Vailles encantar. Xa sei, pero non vou, que non vou. E por qué? Porque non, porque non. Pero, acabades dunha vez ou que? Vale, que uso ten gracia, pero tampouco é para tanto, non? Home, Carlos, eu vira cejoñas nos curutos das igrexas, pero nunca vira paxaros no curuto de Rosa. Ai! E non será que está incubando un ovo? Que carallo, Ti tamén non sabes levar unha broma. Ti dices que estaba orgulloso que o bicho máis mariñeiro que hai. Que saberás ti, animal, que és un animal, ó. Sabes, eu notaste, eu teño todo cansado de ver bichos deste. Ai, sí, en soños. Non é, de verdade, no... Mirade, no... Alá en Suráfrica, no Capetón. Que si, a Rosiña dixo, xa, había un tipo, non me acordo como se chamaba o tipo aquel, que tiña unha colección de pingüins. Dis que eran pingüins de pata negra. Ai, pata negra, pata negra, non. Serían os que daban os mellores xamóns. Al animal, que os pingüins non se comen, ó. Non, ela non hai xamóns de parrulos ou... Sí, de pata negra. Sí, de pata negra, sí. Oiches, que eiche de mercar un destes de pata negra, como é debido. Xa de pasa Rosa, ó. Que lle estades metendo paxaros na cabeza. Ai, mira, acabouse o conto, deixade en paz de verdade. Non lles fagas caso, bonita, que estás preciosa co gorriño. Mira unha cousa, fenómeno, precioso, tens que quedar ti hoxe pola tarde apañando leña. A ver, aquí, non? Aló. Mira, Belinda, nunca pensei que fora a dicir isto, Pero, tranquila, Rosa, todos sabemos que Carlos está un pouco... Non, que va, que non é iso, que quero desfacerme desta cousa, sí. Ademais, al lado meu avó, está na barriga, na máis,
É o de hoxe? Sí, xa acabei, Non teño presa. Viriato xa che deu... Sí, Ramón. Non é cousa túa. É que traballa comigo e teño ya precio. Claro, esa carta pódelle facer moito dano, entendes? Esa carta é unha cousa entre ele e máis eu, vale? Está ben jardada. Está ben jardada... Non sei onde. A ver, teña agora. Avelina, tes por aí a carta que redactou María? Pois non a vexo. Mira debaixo desa carpeta. Pode ser isto? Ten que ser. É o único que tiña que facer María onte. Agora mesmo lle dou á empresa que vai facer o mailing. Mac. Ay, perdoa, Rosa, pero que... Mira, pero por que non nos sacas así sen máis? Xa, tiñas que ver o contento que estaba Carlos cando mo regalou. Como fixo que fixo co outro, pasou toda a noite sen dormir. Calcetou no el mesmo. Ah, pero sabe calcetar? Sí. Mira que amañado. Sí, e pa isto prefería que fose un poquinho máis torpe. Non, xa, compréndote. Foi como unha vez Celso que me regalou un xersei marrón cunha margarita branca aquí no medio, horrible, pero cunha ilusión. Como o meu Carlos, claro. Nunca puxeches o... Non. Como consejitos. Pois mira, mancheime, Entón metino na lavadora con agua quente e panos vermellos. Entón saiu manchado de vermello. E que pena, non o puidan poñer. Mira ti. Ai, que desastre. Ai, o gorriño. Que pasou, Rosa? Mancheino de café, Carlos. A ver, Mira, eu penso que se pode lavar, É moi resistente esta mancha de café, con agua quente, que lavalo, son terribles. Fregar, Vale, gracias por consello, Belinda. Sinto, petróleo, o de apañar leña vai ter que esperar, porque Rosa manchou o gorro, teño que lavar. En vez, moi ben. E para a leña apañar, a que hora podemos quedar? Vale, ás 5. Veña, ás 5 en punto da tarde, vale? Avelina. Sí. Non collerías ti unha folla que estaba aquí? A que estaba dentro dun sobre aí debaixo da carpeta? Sí. Sí, xa a levaron. Quen a levou? Vanessa. Para onde a levou? Pois para mandar a empresa a estado mailing. Xa o sabías, non? Avelina, o texto estaba aquí. Esa carta era outra cousa. Era privada. Pois ti, así, bótelle máis auga quente, sabes? Máis que quente, mellor que estea fervendo, porque así a cousa sae mellor. E fréjalle, A ver, fréjalle aí, pero fréjalle máis forte aí na cabeza, fréjalle máis forte. Se queres voucho polo estropallo, Non fai falta, xa lle queda pouco. O gorro? Non, a mancha. Ainda que non sei como vai quedar o gorro, Pois daquela o carriño se non queda perfecto, co piquiño, coas patiñas ben dereitiñas e todo, non o poño, Pois mira, xa está, perfecto. Ai, que ben, sí. É que alá do teu gorro branco xa non encolle máis. E a do resto? Porque se cadra a do resto... Non, comprei unha alá especial, das mellores. Xa, da que non encolle nunca, non me digas máis. Sí, é desa que é mistura de lá con tecido sintético, desas que se empregan en prendas náuticas, non sabes? Nótase, parece indestructible. Sí, a verdade é que dá máis traballo que a outra, pero paga a pena, Quedar quedou moi ben. Aí está, Loli. Esti, non ves que estaba lendo, home? Ai, desculpa, eu que che quería dar unha sorpresa. Pois dachesme un susto. Que querías? Traerche algo. ¡Mátale, Manoli! Mi madriña, que tarde me estades dando todos. Que tal, Manolo? Que tal esa autoridade, meu? Escasa petróleo. Que? Agora levades as pistolas en papel de regalo, non? A ver, que querías? Que vou querer? Queroche ti, Loli. Queroche ti que vou querer eu. Quero madeira, máis madeira, estou a guerra, lo que? Teño as caixas aí no almacén.
Pero son moitas, non che van a axudar, Carlos? Carlos? Carlos era mellor morrer, Carlos. Carlos non é capaz de traballar. Pero que lle pasa? Que lle pasa? Que anda co gorro da outra, gorro por dentro, gorro por fora e vai acabar nun psiquiátrico lá. Un con forma de pingüín. Mi madriña, é fixo. Ese home está tolo. Estás ti moi ben. Vou apañando. Vémonos. En que estábamos? Que se veña traer isto. Seguro que son os bombóns que mercaches onte. Gústame moito, pero así non hai sorpresa. Así hai dobre sorpresa. Ai, E os bombóns? tiñas toda a razón do mundo. Estaban os bombóns. Mima como estaban os bombóns. Oi, Carlos, ti viche a miña camiseta laranxa? Non. Non, é que non a dou atopado. Calquera día os pedo a cabeza, Difícil con esa cousa encima. Non, nada. Non. Pensei que dixeras algo. Non dixen. Miraches no queixón da cama. No caixón da cama, aí non mirei, non. Aí non... Hai que aprender a buscar. Ei, non será esta, non? Non, esa é vermella, eu pedía a laranxa, ó. Xa. E miraches nos estantes. Nos estantes, non, nos estantes tampouco. Mira, aquí está. Aquí está. O que? Non sei como fixo para meterse por detrás do forno. Ai, cada cousa moi rara, ó. Sí, pero eu son un buscador exhaustivo. Xa. Ei, e o pingüín? O que? O gorro. Ai, levou no vento, Carlos, levou no vento. Mira que... Ei, onde vas? Ali está, vou no buscar. Non, deixa o ir, ó. Carlos, ven aquí, deixa o ir, ó, deixa o ir. Que o deixes ir, ó. Ei. Hola. Vin en canto escoitei a tua mensaxe. É por da túa carta. Non é miña. Agora é túa. Xa cho dixen. Todo está nas tuas mans. Ese é o problema. É que xa non está nas miñas mans. Ese jorro ainda me vai dar un desgusto. Primeiro foi que me perdan o respeto, agora case me fai perder o mozo. Vai a modiño, Carlos, vai a modiño. Ai... Que tes? San e salvo. Pero mira como traes as mans. Se o jorro era o de menos, inda que quedara por aí abaixo non pasaba nada, Carlos. Vin ben poucos homes. Arriscarse tanto polas pedras. Se faz isto por unha merda dun jorro, como é perseveiro non tiña rival. Non, é que ten alado os seidos e obosos. E fixeno eu con estas mans. Non foi polo gorro, foi por Rosa. Vale, Majever, vale, pero eu desde logo non a xogo así por nada, Moi bonito, pero non o volvo a facer, Jesús, máis eu temos que marchar agora, así que vai curar a man, Sí. Petróleo está moi cabreado contigo. Ai, petróleo, quedar con él. Pero ainda non son as 5, non? As 5. Xa pasan de 6. As 6? As 6, sí. Estuve esperando no bar. E dixo xa que é a segunda vez que o deixas colgado. Pois hoxe non vou, xa irei mañá. Alá ti. Hoxe vou descansar e facer as cousas. Deixa o gorro que... Non, leva a camiseta, que o gorro levou a ver se seca polo camiño. Vale. Cura eso, Sí. Hola. O Suso, que tal nadan os pingüíns? Polo que eu vi nos programas eses que hai de bichos, pareceme que moi ben. Pois este vaise fartar de nadar. E cando me dei conta do que pasara, chamei a empresa que leva o asunto este do mailing, pero xa mandaran as cartas. Que queres? O erro foi meu deixar aquí o papel. Son torpe, que lle vou facer? Faiche gracia? Muller, tes que recoñecer que ten a súa gracia. Pero non te preocupes, ti non tes culpa de nada. E agora que vai pasar? Ás veces só pasa o que ten que pasar. Só nos queda sentarnos e agardar acontecementos.
Ai, que listo. Miña nai, a ver, listo. Lingua provenzal. O francés. O-C-O-C. É moi típica, Petróleo. Típico son eu. Estou che sentindo a ti, ovella, Produto típico de qué? Oc. Home, non má que ledes. Oc. A ver, mira unha cousa. 9 letras. 9 letras non sei que. Pardo Condado, Vila Andaluza. Ah, son. Bollullos. Bollullos. Bollullos par del Condado. Bollullos con B, non? Ajá. E este que? É típica dos encrucillados, bollullos. Arbitrei ali un partido. Ai, moi ben, teñen campo de fútbol, tan como queren. A ver, listo. Bulbo de liliace, moi utilizado na cociña. Que? Eu sei, no ti? A ver, Pitusa, que sabe moito de planta. A ver. É moi A ver, fácil, risas. é moi A fácil. ver, risas. Allo. Vai o cara. Allo. Allo, onde é? Aí. E esta, símbolo químico do selenio? Sí, ese é. Aí ese é a ese, Ese é. A ti danseche mellor las de xeografía, Cabo máis occidental de África. Cabo Verde. Non me dixen xogar con eles. Ai, papito, non rosmes. Mira que boa parella fan. Son unha parella de jada civil, non empece ti cas parellas, Hola, bos días. Bos días. Oi, Petróleo, tes que me desculpar polo de onte, pero que... O jorro. Onte o jorro. Ah, e como sabes? Imos a ver unha cousa, Carlos. Ti, penso eu, os jorros son para levar por fora da cabeza, non son para levar por dentro da cabeza, porque como leves jorros por dentro da cabeza, non vas zafar da cabeza. Mira. Unha carta da tua ex-moza. Oi, cal delas? Lindiña, houbo moitas, mira yo remite. Do Consello. Isto é o mailing, Que temos mailing xa en Portusal, meu. Ai, a ver que proxectos ten a nova alcaldesa. Falsificación de nóminas, especulación inmobiliaria. Que carallo é isto? Non, unha broma pode ser, pero o que dixo eu que é o programa electoral de Marbella, che. Esto seguro que é unha broma, pero seguro, Pois é o historial de Viriato, Historial criminal. Eu tamén recibín a carta do Consello. A ver. Déxame ver. Mira, esta Vanessa está tola. Home, está tola, pero non está tan tola como pa escribir isto. Pois pon o mesmo, Polo que se ve, o Concello mandou esta carta a todos os veciños de Portozás. Está feo que diga eu, pero últimamente as cousas por ali andan moi desorganizadas. A mí non unha cousa, Pitusa, quen escribiría isto no Consello, che? Pois isto foi Viriato, que leva a súa firma. E ti como sabes? Isto non é máis que un jarabato. Xa, pero coñezo ben a súa firma de cando traballei con el no asunto aquel do camping. Mira, É certo, tes razón, esto pode traerlle problemas a Viriato. Pois non sei se haberá jurisprudencia sobre alguén que mandase a súa confesión a todos os veciños dunha vila, non sei. A cousa pode quedar nunha broma como pode acabar na cadea. Non sabe. Que hai? Hola, Rosa. Carlos, teño unha mala noticia. Rosa, que che pasou? E o gorro onde vai? Foi un golpe de vento en alta mar. E non se pode facer nada? Non, nada, porque está ali no fondo, coas sardiñas e... Que mágoa, muller. Sobre todo por ti, co cariño que lle tiñas ese gorro. Cala, que... Non, sabes que vou facer? Cando vai a facer submarinismo, é difixarme, porque se cadra aparece. Non, que xa sabes que deixa estar, o que non me gusta nada que vayas ti só sen estar o tarasido, Non, deixa estar que... Vale. Ai, Tranquila, que non hai de preocuparte máis. Un currículo impresionante, Vanessa? Moitas gracias, cariño. Pero non é un currículum. Son os meus proxectos para Portozás. Os teus proxectos? Pois sí que vai ser divertido vivir aquí, sí. Pois sí, claro. Vai mirar traballo, pero penso cumprir punto por punto. Sí, seguro que ha de levar traballo, pero tamén compensa,
Fito, tío teu. Perdoa, María, o rapaz só me estaba dando a súa opinión. Vanessa, ti non liche la carta, non? Non. E tampouco falaches con Avelina? Pois non, por qué? Pois lé. Houbo... un pequeno accidente. Dixen que podías facer algún cambio. Pero isto... Sigue lendo. Ti non te preocupes, se queres fagoche outro. Outro? Non, outro non, que traeríame lembranzas, E ademais, xa non tería lando meu avó. Sí, e non tes outra cousa do teu avó? Uns calcetins? Non sería o mesmo, cariño, non sería o mesmo. Ti non te preocupes, o que xa fixeches da abondo, aí. Agora o que tiñas que facer é ir onde petróleo. Vai ir preparando as cachiliñas, Ala! Vale, pero ti sé forte, Sí. Hai que saber perder as cousas do pasado. E mirar para diante, sempre cara adiante. Sí, estou un pouco triste, pero co tempo... Pobre. Ala, va. Que hai, Xuseño? Veño do Porto, estiven con Pepe da Maruca. Atopou o jorro no mar. Vaya. Ui, que isto é un miragre, No. é un miragre, o do... Non, milagre non. É o pompón. O que? O pompón. Metiñe unha cortiza na cabeza cando fixen, E así agora ten un flotador. Ten un salvavidas, só lle falta ter unhas bengalas, este tingüe, non? Se ti inteligente es... Aí está a miña nena. Mañan, agora sí que pode ir tranquilo. Onda petróleo. Está logo, Suso. Abur, Carlos. Moitas gracias, Xuseño, moitas gracias. A mí non me dixas nada. Que cas que lle faga? Foi Pepe da Maruca que mudou para que cho trouxera. E como soubo Pepe da Maruca que este era meu, Como? Como que como sou, Rosa? Con eso na cabeza, aquí, en Porto Sás. Mira que non estamos no entroido, Quen se lle conte, meu amigo, apañando leña no Consello. Que me dixas, queimamos o Consello, pois ainda ten un pase, que tiñamos que estar nos chavalos apañando leña como é debido. Pois, desde logo, hai que ver como colabora todo o mundo, É unha pasada, mira, para ti. É que a festa de San Xoán é o que ten, que une moito. Ti que crees? Une lotazo, home, o único que quero, entendes, é facer unha cachara máis grande cos de Cormelle, e non estando tarasido, teño que facela contigo. Entendes, amigo? Logo para que estou aquí, tranquilo, home. Pa apañar leña, Carliños, apáñame leña. Vale. Que, preparando a fogueira? Home, fogueira... Ha de ter ti. Ti sabes a cartiña que anda circulando por aí? Sei. Escribín eu. Todo é certo. Ai, moi ben, sabes escribir, moi ben. E metíchela ti tamén os sobres. Non, eso debe ser un erro do mailing que fixeron aquí no Concello. Ajá. Que, onde vai ser a fogueira? Na tua vida. Xa onde vai ser, home? Na praia, onde sempre. Moi ben, pois vémonos ali pola noite. Non, se nos de ver, Si, non te preocupes. Diante de min, veña. Veña, hasta logo. Aburiño meu. Hola. A min tamén me chegou unha carta do Concello. Pois xa sabes o que significa. Sí, que xa estou no censo de Porto Sás. Mira, non bromees. Agora xa ten todo o mundo. Sí, pois eso tamén quer dicir que a empresa de mailing foi moi eficaz e que hai que contar con ela para as próximas ocasións. A ver, agora en serio. Eu estive pensando que como a carta non se lleve ben a firma, ao mellor podría ter escrito calquera outra persoa. María, non tens que responsabilizarte de todo. Ademais, agora con preocuparnos non imos amañar nada. Pero isto é moi serio. María, eu viña a falarche de algo moito máis serio. Como que? Vas vir a fogueira esta noite? Ti és un caso perdido. Tiñamos que coller unha batea en Cormelle, troceala e facer unha cachela como é debido. Porque este é de Cormelle. Ano de facer máis grande que nós, xa verás. Tranquilo, home, que vai ser grande da bonde, xa verás. Si, ti que a boquiña que traballaches ao mundo, para facela grande. Veño, non sexa rancoroso. Vai o chan. Ainda nos quedan 2 viaxes, non?
Mira os rapaces. Están apañando un lote dela. Ai, mira. Este tronco se non parece o cráneo dun cachalote, Tito de canta merda colles nas mans ten que ser unha cabeza dun aquel. Iso é merda, meu home, non é arte. Que tes, home, que andas acelerado? E canto máis acelero, máis ajustiño me poño. Que? Encántame, San Xoán. Esta noite ten algo, é máxica. Elo, viña, que hai que apañar máis, viña. Aí! Pasa diante de min, ovella. Veña, imos brindar polo día máis longo e a noite máis curta. Que o lume nos purifique. E que nos faga un pouco millores. Ai, forte. Mira, Pitusa, va a facerte as sardiñas, non? Sarei, se Sabela foi por elas. Que sí, muller, xa che dixen que pasaba eu pola casa de Varela. E cantas colleches? Unha chea delas, tela neveira a reventar. Vas poder convidar a todo Portozás e máis a parte de Cormella, se queres. Mira, falando de invitar, podes invitar a... É de mala educación sinalar co dedo. E vais a dar conta de que estamos falando del. E que máis tens se dá conta? Veña, muller, convido. Hoxe é unha noite no que calquera cousa pode pasar. Xa dixo que iba a cachala, non? Pois xa está. Pero se o invitas as túas sardiñas, non se bota atrás, seguro. Veña. Eu non lle dixo nada, a mí dame vergonza. Convidou ti? Eu convido, Ti xa sabes que eu son unha muller de acción. Hola, Pitusa. Que hai? Hoxe pola noite imos facer unha sardiñada na praia, así que se queres, estás convidado. Pues moitas gracias. De nada. Sí, irei. Moi ben. Ala. Que grandes. Somos algo grandes para andar con estes líos, non? Veña, pola sardiñada. Eso, pola sardiñada. Pista libre! Aquí ven o viño! Gentileza de Bodegas Couto! O mellor viño da Costa da Morte! Esto haberá que bebelo para velo, non hai uns vasiños por aí? Aquí hai unhas cuncas que trouxemos da coparía. Sí, pero cuidadiño con elas, que hai que devolvelas. Así que... Paso, que traemos unha empanada para chupar os dedos. Ai, este panadeiro de Traba ten unhas mans de ouro. Probade. Sí, agora. Colle por aí. Logo chegouche a carta ao xulgado. Chegou, sí. E que queres facer? É que supuxen que era unha inocentada, non? Pois hoxe non é o día dos inocentes. Tampouco é o día do Entroido e mira para a Rosa como anda. Buah, teñen unha pinta de película. É só poñelas ao lume. Que va, hai que saberlas preparar, hai que botarlles todos esos ingredientes, bueno, e controlar o tempo que teñen que estar en salmoira. É moi difícil. Non é para tanto. É tradición, eu sei nos preparar desde que era nena. Tamén é moi importante poñelas no lume con cuidadiño, que darles a volta, e despois volverlle dar a volta, e, bueno, controlar o tempo, que eso é unha ciencia. Petróleo, é grande ou non é grande? Home, grande, si, grande, non é, grande son as pirámides, isto... Veña. Polo traballo ben feito e polas mulleres de Portozás, as máis fermosas da Costa da Morte, meu amigo. Polo único xuiz hippie e campeón de calceta. E polo rudo mariñeiro tamén leñador, Oiches, sabes que está ben bo este viño. Colleita reservada. 10 forasteiros non o sabes, Pero aquí sempre rematamos a festa do San Xoán bañándonos espidos no mar. De forasteiros xa teño pouco, e o do mar, pois... xa estou afeito. Ei, os das cachelas, vai ou non vai?
A mí tanto me queda la República Dominicana. Aquí hay que saltar los 3 meses mínimo. Pero hay que saltar a praza, no volume, Superman. Eso é unha oración. O que din é que os namorados teñen que saltar collidos na man e pensando os dous no mesmo desexo. Se non é nada, Salta aí, salta aí. Na miña vila había unha tradición que dicía que se tirabas o lume algo que fose moi importante para ti e viría un ano cargado de felicidade. É un costume que se perdeu hai moitos anos. Pois a min jústate. Temos que incorporar as tradicións de Porto Sás. Todo sexa por un ano. Ten que ser que sexa. Pero aquí está o meu pano bordado. Queda inaugurada a tradición. Unha cinta cos grandes éxitos de Andrés do Valle. Aí vai o meu carné de árbitro. A pinza do pelo que me regalou miña. A miña boquilla. Boquilla de caballo. O meu gorriño de tigre. Pero Rosa, muller, pero como tiraste o teu gorriño de pingüín co cariño que lle tiñas? Muller, se hai pouco nin sequera coñecíamos a tradición. Pero cariño, ti imagina que é certa, e que trae a felicidade, pois co apego que lle tiña o gorriño, vaya ano que nos espera, Bueno, ben como este, xa non podo pedir máis, non? Como me gustas cando te for romántico. Estás emocionado? Que Non, chove. muller, é polo fin. Morro pasado! Hola! Hoxe empezan moitas tradicións. Mágoa que non estea Celia con nós, que lle gustaban tantas canciones. Que non te cae! Oi, chedes, onde están os rapaces? Que hai unha chea de tempo que non. Os rapaces xa virán, todos os seus de area a todo o culo. Eu teño todo area por aquí tamén. Mira unha cousa. Imos facer un brinde polas ovellas de aí enfrente, polas ovellas de enfrente, que fixeron unha cachela que non a Santa ni María Santísima. O brinde clásico de... Veña. Moito me gusta Porto Sás. Porto Sás, que dicir. Se che gusta tanto como a min, xa me conformo. A verdade é que é unha maravilla para vivir, Como di Lizardo, de película. Ai, que noite máis linda, verdade? Pero, a ver, Ai, está suave de todo. Linda, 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 lindo o que queda por facer, O que? Ai, non sabedes. Hai que facer hoxe, o día das cachelas, como facía Baristo Currás. Que collía, atendo o detalle, collía, empelotábase vivo e a nadar como as todas. Pois se ten que ser. Ten que ser, ten que ser. Que si ese medo, ¿Qué dice?